Non podo crer o que dis. Non penso discutir. Non podo crer que sexa o meu irmán. Alguén tiña que dicilo dunha puta vez. Kandinsky está sobrevalorado. Retírao. Non o retiro. Está de sempre como a mesma puta merda. Tanto expresionismo nin tanta carallada. Os verdadeiros revolucionarios eran anteriores, Cona. Non me jodas cos impresionistas, Antonio. Non só os impresionistas. Xa nas pinturas negras de Goya había pintura solta. Iso é arte figurativo. E que pasa? Se cadra chegou un momento de admitir que me gusta a pintura figurativa. Antonio. Gústame a pintura figurativa. Gústame a pintura figurativa. Gústame a pintura figurativa. Xa está ben, joder. E que vai dicir papá e mamá? Papá e mamá xa o saben. Que dis? Sábeno dende pequeno e nunca pasou nada. Pero, meu irmán, eu quérote. Grazas. Leches o libro que che regalei? Sí. Non está mal. En serio? Sí. É interesante o concepto de que o motor profundo do ser humano non é a razón nin a procura de verdade, senón unha forza vital irracional, un impulso de afirmación, crecemento, dominio, transformación presente en todo o vivo. Xa xo dicía eu. Pero non debemos esquecer que a historia e o mundo se desenvolve segundo unha lógica racional inmanente. O espírito absoluto se desprega dialécticamente ao longo do tempo. Pero mira que eres gañán. Non me insultes. Macho, que falar contigo é como falar con un muro. Que ímos regalar a papá polo seu aniversario. Deu pensar nun taladro ou nunha lámina de Piet Mondrian. Pero mira que eres animal. A casa de papá está chea de láminas de Piet Mondrian. Non lle colle ni unha sola lámina de Piet Mondrian máis. A ver, fala claro. Que? Estás enfadado porque admitín que me gusta a arte figurativa. Non é certo. E a ti tamén che gusta. Non. Admíteo. Non. Admíteo. Non. Admíteo. Admíteo! Vale, admito. Gústame. Gústame Rubens e o Bosco. Non pasa nada. E tamén me gusta Sorolla. Joder. Bueno, non pasa nada. Ou se poñen Impacto Sangriento de Van Damme, non? Non. Ou se poñen Rashomon, de Akira Kurosawa. Tamén está ben.